e a Xunta tomaron a saída cara a Teo. O crime de Asunta segue centrando a actualidade deste luns. Falamos nos próximos minutos con Jorge Sobral, psicólogo criminalista. Moi bons días. Bos días. Dúas persoas, os pais de Asunta, están en prisión nestes momentos. Os dous acompañaron nos rexistros a Garda Civil. Estableceuse daquela un cordón policial que provocou maior expectación mediática e tamén cidadá. Preguntámonos se esta pode ser tamén unha forma determinada e concreta de provocar un efecto psicolóxico sobre os detidos. Ben, é moi probable que en algún momento os investigadores tenten utilizar a posible repercusión pública do proceso investigadores, das diferentes noticias procesais que se van producindo en beneficio da propia investigación. Claro, evidentemente, habería que saber se este é o caso concreto, verdad? En calqueira caso, estamos ante un tipo de feitos nos que unha repercusión social importante haxa intención dos investigadores ou non é prácticamente inevitável porque afecta, en fin, a unhas emocións moi básicas da comunidade, non é? Metémonos xa no que son os rexistros dentro das vivendas. Preguntolle en xenérico, non neste caso en concreto, que descoñecemos os datos puntuais, pero nun rexistro, coa presenza de detidos, é habitual amosarlles, nun caso similar a este, obxetos que provoquen certa emotividade nos detidos? Sí, obviamente. Cada investigación é un caso diferente, pero certamente xogar coa posibilidade de evocar certo tipo de emocións, de facer unha especie de xogo de interlocución empática coas persoas que están implicadas na investigación, pode ter a obvia ventaxa de que en algún momento os investigadores obteñan unha información que de outra maneira sería máis difícil, tentando crear unha certa empatía, unha certa complicidade, que baixen as defensas, ou mesmo, no sentido contrario, provocando unha certa irritación. En calquer caso, por unha vía ou por outra, tentar que haxe algún tipo de progreso na capacidade dos investigadores para determinar cual é a asunción e a explicación, o relato que fan os implicados. Sería esta a principal arma xa que logo que utilizan os investigadores ou hai algunha outra forma de facer confesar a un detido? Bueno, utilizan moitas, verdad? A policía científica, un tema absolutamente esencial na súa formación, é a entrevista policial ou, máis especificamente, o interrogatorio policial. Eso, evidentemente, implica unha serie de técnicas en formación específica para obter máis información e mellor información. Desde como formular as preguntas, a cando formular as preguntas, a quen formular as preguntas, e sobre todo isto, a parte da intuición e da formación profesional un pouco máis artesana de cada entrevistador, hai unha abondosa literatura científica. E existe tamén a confección, ao mellor, dun perfil psicolóxico da persoa que ten o investigador diante? Obviamente, a elaboración de perfiles criminais é unha técnica moi antigua, sempre sometida a revisión crítica acerca da súa efectividade, e hoxe en día sabemos que non é verdad a proba do algodón criminolóxica, mas en moitos casos é dunha axuda bastante evidente. No caso do xuíz, tamén están formados nesta materia a hora de facer os interrogatorios? Bueno, eu entendo que basicamente non forma parte dos plans de formación dos xuíces este tipo de técnicas, estrategias de investigación. Que ocorre? Que os xuíces do penal vanse especializando na práctica, asesóranse de psicólogos forenses, psiquiatras forenses, médicos forenses, a Fiscalía que dirixe a investigación, nútrese tamén dos coñecementos dos propios policías, que ademais, no noso caso, son policías con unha boísima formación.
Rosario Porto e Alfonso Basterra están nestes momentos na cárcere de Teixeiro baixo un plan, un protocolo para previr suicidios. Isto tamén é habitual? Sí, isto neste tipo de casos é habitual e a min pareceme que é unha medida moi axeitada porque en moitos casos este tipo de crímenes que implican dar morte a fillos ou a nenos pequenos forman parte do que os criminólogos chaman o suicidio ampliado. Ante unha crisis emocional forte, o teu mundo se derrumba e ti queres acabar con el. Primeiro acabas coas túas pertenzas, por decirlo así, os fillos, os parientes máis cercanos, e para pechar o círculo acabas con a máxima expresión da tua identidade, é dicir, a túa propia vida. É un patrón que nos medios de comunicación podemos ver con moita frecuencia. Señor que mata a muller e que despois ou antes acaba cos fillos e finalmente suicídase. Desgraciadamente é un patrón relativamente frecuente. E esta xente da que nos fala que pode chegar nun momento determinado por esa crise que se abre na súa vida a matar os fillos, as súas pertenzas, como así o denominamos, teñen tamén un perfil psicolóxico prefixado, predeterminado? Cumpren unhas premisas básicas psicolóxicamente falando? Bueno, claro, isto sería moi longo, pero de unha maneira máis ou menos sintética poderíamos decir que en certo sentido sí, con algúns matices moi importantes. Hai basicamente dous espectros aos que poden responder ese tipo de comportamentos. Un espectro do que a xente habitualmente chama a locura, o espectro da enfermedade mental, o espectro basicamente psicótico. E despois está o espectro daqueles trastornos ou características de personalidade que non son propiamente enfermedades. De feito, as persoas que os padecen son plenamente imputables desde o punto de vista penal, que é o que chamaríamos o espectro psicopático. Persoas frías, calculadoras, simplemente que fan o mal porque lle resulta apetecible por calquer tipo de razón, mesmo razóns instrumentales. É unha primeira labor básica, e supoño que neso están os expertos neste momento, intentar determinar se estamos falando de enfermedades ou características de personalidade. É dicir, simplificando, alguén pode cometer un crimen horroroso estando afectado por un brote psicótico, por do espectro esquizofrénico, ou alguén pode cometer un crimen horroroso, como ocurre con moita frecuencia, tendo características psicopáticas. É dicir... Sí. Naqueles casos nos que houbo, digamos, un xuizo mediático porque xerou moitísima conmoción entre a sociedade, nestes casos é prácticamente inevitable que o haxa, pero non se demostra finalmente a culpabilidade ou mesmo a persoa culpada resulta ser inocente. Preguntámonos que secuelas psicolóxicas lle pode quedar a unha persoa acusada inxustamente. Bueno, iso é terrible, verdad? Temos unha experiencia nun país no que este se investigou dunha maneira moi a fondo, que en Estados Unidos os que foron liberados do corredor da morte despois de moitos anos de longos procesos a través do chamado Proxecto Inocencia. O Proxecto Inocencia foi desencadenado por unha xeira de especialistas que pretendían, cando sobre todo aparecen o uso forense das probas de ADN, que pretendían reabrir, sempre que houbera aparentemente motivos para elo, procesos que tiñan terminado con condeas mesmo a morte. Claro, o Proxecto Inocencia xa liberou da cadea do corredor da morte a unha boa chea de individuos que despois foron seguidos na súa evolución posterior. E aí hai dous tipos de sucesos moi sintéticamente resumido. Os resistentes, os resilientes, aqueles que, a pesares de todo, dicen o pasado non ten arreglo, hai que seguir coa vida, e, bueno, en maior ou menor medida consíguenlo, están
aqueles que de alguna maneira son victimizados nunha especie de síndrome de estrés postraumático que mesmo se pode cronificar e presentar problemas moi serios para todo o resto da súa vida. E dende o punto de vista mediático, nós, os medios de comunicación, como deberíamos abordar este tipo de asuntos? Bueno, seguramente sobre eso tes incluso reflexionado vos máis que eu, non? Esa é a pregunta do millón, isto é como o xogo das 7:30, non? Ou non chegas ou te pasas, non? É difícil realmente. Estos días eu estou a detectar unha especie de culpabilización de moita xente porque hai moita expectación nun caso como este e moita xente empeza a sentirse mesmo culpable de percibirse como alguén morboso. Bueno, creo que isto habería que precisalo. Si a xente nunha cidade como Santiago, dados os casos como este e os aspectos deste caso, odio, amor, separación, adopción, cartos, venganzas, celos, todo hipótesis. Si alguén, que son os elementos típicos da novela negra, do culebrón, mesmo mellor do culebrón, si pretendéramos que a xente non se interesara por isto, non preguntara, non inquirira, non tuvera unha curiosidade, estaríamos pedindo a xente que foran extraterrestres. Outra cousa é onde está o límite. Claro, o que non se pode consentir, porque é unha acción delictiva, é que algunhas persoas impunemente intenten unha especie de linchamento. O límite marca a lei, pero evidentemente estamos ante un tipo de sucesos que é lóxico que desperten curiosidade. Ben interesante sería saber por que este caso desperta moita máis curiosidade que os 20 casos máis ou menos semellantes que en promedio hubo en España por ano nos últimos 15 anos, ou seja, 300 casos. E a que pode deberse iso? Bueno, eu creo que no que acabo de decir fai un momentiño está implícita a resposta, non? Cidade pequena, protagonistas prestixiosos, profesionais, plenamente integrados na sociedade, con todos os síntomas da pequena burguesía local, ben pensante, representativa dos valores dominantes nunha sociedade, e que, claro, cando isto ocurre, provocan no seo da comunidade un estupor, porque, de alguna maneira, toda a representación social que vehiculaban esas personas Vense abaixo. vense abaixo como un castelo de naipes, non? Isto, fai unha semana, unha parella matou a seu fillo dun ano nun barrio marxinal de Alicante. E isto saliu nun suelto nas páxinas de sucesos. Claro. É certo que este caso ten moitísimos ingredientes que fan que collan moitísima máis actualidade. Sin duda. Jorge Sobral, psicólogo criminalista, agradecémoslle moito a súa presenza. Novos días. Gracias. Seguimos moi pendentes desa investigación de todo o que acontece alrededor do crime de Asunta e seguimos pendentes tamén da aparición doutro cadáver. Aínda se descoñece a identidade da muller que apareceu morta este domingo nunhas rochas do